9:36 da noite, seguimos no Faladoiro analizando a actualidade da xornada, centrándonos hoxe, por suposto, no inicio da novena legislatura en Galicia, nesa sesión de investidura no Parlamento de Galicia. Dicía eu antes de marchar a publicidade que o Pazo do Hórreo chega para esta legislatura o exalcalde de Santiago, Xosé Sánchez Bugallo, que hoxe se despedía da vida municipal. Estivo 25 anos no Pazo de Raxoi, 13 deles como alcalde. Imos escoitar o que dicía na súa despedida dos seus compañeiros no pleno extraordinario celebrado esta mañá. Teránme escoitado dicir que para un alcalde o seu partido é a súa cidade. Eu que sempre pensei e sentí, convencido plenamente de que o único realmente importante son os veciños, as veciñas e a propia cidade. Eu, Pepe Bugallo, estarei sempre a disposición de todas e cada un de vostedes para traballar por Compostela e por Galicia. Moitas gracias. Bueno, pois aí quedaba a despedida de Sánchez Bugallo. Vaise notar a súa falta. Eu creo que os xornalistas imos notar a súa falta porque é un home, a verdade, connosco moi próximo, non? moi cercano. Bueno, non sei na mesa como se ve un pouco a súa marcha ao Pazo do Hórreo, o que vai con moita ilusión, non? Con ganas de facer cousas. Vese contento, non? Moi contento polo cambio, despois de, bueno, por perder as eleccións, non? Era un pouco casi o que mellor lle podía ir, non? Non sei se Luís concorda comigo ou non, non? Sí, unha boa solución para el, digo. Sí, por suposto, sí. Ademais, bueno, el ten unha experiencia política acumulada ao largo de tantos anos no municipalismo, sobre todo. Ahora vai a outra función, vai a presidir unha comisión de economía, que tamén é que é a única que preside o PSDG, a oposición, vamos. A que se lle dá por tradición a oposición. E bueno, esas palabras que decía hoxe de que o partido do alcalde é a cidade, agora terá que decir que o partido do diputado é Galicia, non? Entonces, o que falábamos antes, pois aí tamén... E aí ele pode ser unha peza importante para chegar a consensos, porque creo que Bugallo nese terreo movíase moi ben, non? Era unha persoa... E en canto que decías cos xornalistas, que é certo que había con el había unha relación moi fluida, moi exquisita, podíalo chamar a calquer hora que collía o teléfono. Sí, cousas que se agradecen. Pero eu creo que era cos xornalistas e con todo o mundo, era ele así, o seu carácter, a súa forma de ser, e eu creo que esa era o seu gran potencial político, non? E un pouco chegou a alcalde por ser así como ele era, non? Bueno, pois agardamos que siga sendo, non? Agora como deputado que nos siga collendo o teléfono. A ver, Xosé Antón, que o coñece ben. Sí, eu penso que Santiago tuvo unha gran sorte durante esos 30 anos e tuvo dous magníficos alcaldes, non? Un foi Estévez, que ideou unha cidade, non, cosmopolita, unha cidade universal, e outro foi, pois, como dixo el, Pepe Bugallo, non? Que foi quen de dar encher con contido e con obras e con moitas cousas, pois, esa cidade, non? Veremos agora, pois, o que pasa no futuro, non? Pero eu penso que tanto un como outro, e neste caso vamos a referir a Bugallo, antepuxeron algo que me parece importante para un alcalde e sobre todo para unha cidade como Compostela, que é a capital de Galicia, pero ao mesmo tempo é unha cidade que institucionalmente pois é moito máis que unha cidade de 100.000 habitantes ou de 96.000 como ten. E é que foron quens de, a nivel institucional, pois ter unhas magníficas relacións ca Xunta de Galicia, co Goberno Central, aquí hai un consorcio que funciona e que dinamizou moito a cidade, e iso é incluso ca oposición, realmente Santiago sempre foi un concello donde... A oposición agás nalgúnha etapa. Bueno, hubo unha etapa, a última etapa de Conderroa, quizá que foi a máis dura, non? Pero e acabou como acabou, non vamos a volver outra vez a elo. Pero eu penso que sí é certo que é unha persona de consenso, unha persona que antepuxo a cidade a todo, non? E a buscar consensos, entenderonse moi ben, sobre todo con Manuel Fraga, e bueno, e vaise ao Parlamento con unha persona que ten un capital político moi importante e evidentemente pode facer un papel parlamentario moi bon para Galicia, como decía Luís, pero tamén para Santiago. A eso quería ir eu, non? Porque tamén terá que ter en conta que é deputado un pouco tamén para defender os intereses de Santiago, non, María? Sí, bueno, yo por no repetir todo lo que se ha dicho en la mesa, que yo comparto, yo sí tuviese que subrayar una virtud
de Bugallo, yo pensándolo hoy, pues que no es fácil que una persona que está tantísimo tiempo en primera línea de fuego se desgaste tampoco a nivel personal, ¿no? Y quizá eso tiene que ver con ese carácter conciliador del que acaban de hablar ellos dos. Bugallo es una persona que lleva mucho tiempo siendo la cara visible de la alcaldía de una ciudad que es muy importante a nivel gallego, es la capital, pero también incluso lo que acaba de decir él a nivel universal, ¿no? Y por su carácter conciliador, por esa cercanía que le caracteriza, es una persona que no levantaba pasiones, ni en negativo ni en positivo. Quiero decir, es casi, iba a decir imposible, bueno, es quizá demasiado exagerado, pero es muy complicado que encuentres a una persona que tenga una animadversión a Bugallo, porque era una persona que no, a lo mejor nos hacía querer muchísimo en cuanto a que no tenía grandísimos seguidores, pero tampoco lo contrario. Y yo creo que eso políticamente es muy importante, ¿no? De hecho, en todos estos años de alcaldía, tenemos que pensar que Bugallo entró como entró, entre comillas, y no lo digo peyorativamente, por la puerta de atrás, en el sentido de que fue sustituyendo a un alcalde que se iba, y si echamos la vista atrás, en aquel momento, ¿cuántas personas dijeron que él no iba a durar, que él no tenía talante, que Xerardo Estévez era un alcalde que había sido muy importante, con mucho nombre, con mucho peso, con mucha fuerza, y sin embargo, con esa discreción que caracterizó a Bugallo, supo hacerse con su sitio, supo hacerse con su ciudad. Y eso lo transmitía también a la calle, porque tú hablas en tu condición de periodista, pero yo, por ejemplo, en mi condición de ciudadana, es que Bugallo saludaba a todo el mundo por la calle, hablaba con todo el mundo, se dejaba saludar, escuchaba las opiniones, y eso es de agradecer, porque la gente lo que busca, en definitiva, de sus representantes es esa cercanía que muchas veces hemos criticado que no tenemos, que no son personas accesibles y que luego, pese a que son nuestros representantes, parece que solamente nos podemos acercar a ellos en tiempo de campaña electoral, ¿no? Sí, entonces, cercanía que se pide sobre todo aos alcaldes, non? Sobre todo a los alcaldes. Se pide contas antes que a ninguén. Claro, ¿no? porque el alcalde es, la política municipal es la que más cercanía se le puede exigir. Yo ya se lo he dicho a título personal cuando lo he visto y se lo vuelvo a decir ahora desde aquí. Yo evidentemente le deseo lo mejor a título personal y también en cuanto al puesto que va a ocupar, porque creo que puede tener mucha más importancia y más trascendencia para la ciudad de lo que se pueda pensar. Quiero decir, no porque estés en el Parlamento ya no puedes hacer una labor a favor de Compostela. Y me estoy segura que él la hará, porque él lo ha dicho hoy en sus palabras, por encima de todo, ama la ciudad y quiere lo mejor para ella. Bugallo coñecía a cidade como ninguén, é dicir, Bugallo é un gran traballador e tiña unha memoria, bueno, ten unha memoria prodixiosa, é dicir, lembrase de todo, e iso é moi importante para un alcalde. E eu penso que se tería que definir a Bugallo unha frase, non, de Bugallo, sería, de Pepe Bugallo, como el di, sería que conxugou como ninguén o espírito do Obradoiro. Foi quen de conciliar o espírito universitario coa Iglesia, ca Xunta de Galicia, e el sempre foi unha persona que sempre estuvo no medio de ese espírito, desa plaza tan fermosa e maravillosa que temos, non? E sempre foi capaz de conxugar ese espírito mellor que ninguén. Bueno, Non? mañá no Correo Gallego poderán ver unha fotografía de Bugallo soplando as 25 velas dos seus 25 anos no Pazo de Raxoi. Xa quixera el ter 25 anos, seguro. Tamén un artigo do compañeiro Ángel Seijo que di que na súa xestión houbo máis luces que sombras, que era algo que tamén dicía hoxe no pleno desta mañá o alcalde de Santiago, Ángel Currás, así que imos escoitar esas palabras. En toda a xestión, como vostede mesmo decía, pois hai luces e sombras. Eu creo que as luces superaron as sombras na súa xestión, señor Bugallo, e a cidade yo ten que agradecer, e eu o fago precisamente en nome desa cidade. Pois aí quedaba ese agradecemento de Ángel Currás. Moi caballero, señor Currás. Es que Currás tamén tiene alguna de esas características que hemos dicho de Bugallo. Tamén. Sí, é certo, sí. Eu só quería apuntar dúas cuestións. Unha que Xerardo Estévez
lle deixou a alcaldía, eu creo que de forma xenerosa e el aproveitou no ben, deixou co tempo suficiente para que el puidese enfrentarse, cando falábamos de que o mellor non tiña o mismo carisma que Estévez, pero deixoulle con un ano ou máis para poder continuar a súa labor, e neso seguiu, e despois hai outra cuestión que xa non depende del neste momento, pero é, claro, digamos, non negativo, pero, claro, queda o problema é como queda o Grupo Socialista. Efectivamente. O Grupo Socialista hai moitas incertezas. Ese é outro debate. Ese é outro debate, pero bueno, está aí, non, está aí. Oírse el, queda aí un baleiro que... Sí, lo que pasa es que yo creo que precisamente si Bugallo tuvo un problema en la última legislatura, aparte, y no lo vamos a negar, del efecto derivado de la gestión de Zapatero, que él tenía las siglas que tenía en su partido y evidentemente hay que reconocerle que le afectó. Que Zapatero non lleveu o ano santo. Sí, a Bugallo hay que reconocerle que Zapatero le hizo mucho daño. E el ben que o lamentaba, non? Sí, porque fue consciente del daño. Casi se lle comprometera a vir e non veo. Pero aparte de eso, yo creo que si cometió un error fue que no supo hacer una renovación de su partido en las últimas municipales. Y el hecho de que se vaya a 1 año y medio, creo que es lo que queda, ¿no?, de las próximas municipales, porque 2 años, que el tiempo pasa enseguida, y que quede ese vacío del que tú hablas, yo creo que va a servir para provocar pues ese movimiento interno que tiene que haber en el PSOE municipal, y yo creo que va a ser bueno para ellos. Con el Marisa, que era unha das persoas competente e que o mellor podía ser a sucesora, pero tamén deixa o Concello. Marisa Río, que volve á universidade. Yo creo que es moi bueno. Que hoxe tamén se iba, por certo. Que volve á universidade, efectivamente. En todo caso, en principio, haberá primarias no PSDG Composterán, non? Pois eso sempre dicen que as hai, despois nunca as hai. Bugallo dicía que ele era partidario de que as houbera, non? Eu penso que a sustitución do grupo municipal pois será algo que terá que resolver o grupo municipal, pero nas organizacións políticas, sobre todo cando non se goberna é máis difícil, pero cando non se goberna, a dirección política da organización, do partido, non a debe marcar o grupo municipal, debe marcar o referente de poder dentro da organización que é o seu comité local, é dicir, a súa executiva. Entón, claro, bueno, pois, cando se goberna é máis difícil porque mezclanse moito as cousas e hai un goberno, non? Incluso así, as organizacións políticas tamén deberían ter a súa participación dentro das directrices do propio goberno, non con limitacións, pero bueno. E entón o Partido Socialista está nunha profunda renovación, pero non só nunha renovación de persoas, que eu penso que é necesaria e fundamental, pero tamén nunha reorganización ou unha mudanza, non, no proxecto orgánico do propio partido. Entón vamos ver, vai haber unha conferencia política e vai se decidir cuáles son os estatutos do propio partido e as directrices orgánicas que toma, aparte das directrices pois de política que quere concurrir ás próximas eleccións, pero o partido en Santiago pois ten dúas cousas que facer. Por un lado, ten que construir un proxecto de cidade que sea atractivo aos ciudadanos para que lle volvan a dar a confianza, recollendo o bon que se fixo durante todo este tempo, pero evidentemente unhas eleccións, perderon as eleccións, e hai que plantexar e construir pois que se quere facer con esta cidade en moitos campos, non vamos a entrar nelo. E por outro lado, no tema orgánico de como se fai pois esas primarias, se son abertas á sociedade, se só son primarias dentro do partido, bueno, eso irá avanzando, pero eu estou convencido de que salvo que haxa un consenso evidente, moi claro, en torno pois a unha persona para ser o candidato á alcaldía de Santiago cando toque, pois seguramente pois o partido irá unhas primarias, como ten que ser. Bueno, de momento parece que vai ser a opción, porque non se ve así nada claro, non? Outra cousa é o grupo municipal e a elección que primeiro haberá que elixir voceiro no grupo municipal, que aínda non está decidido, que é outra das incógnitas. Bueno, temos un último asunto, outro asunto da xornada que me gustaría comentar con vos, o futuro de Nova Galicia, un futuro cheo de incertezas, pois logo do anuncio de onte do Comisario Europeo Joaquín Almunia de que a entidade pois terá que ser vendida ou liquidada no prazo de 5 anos, de que a cambio deses 5.400 millóns de euros que recibe, pois terá que prescindir de 2.500 empregados.
que non é pouco, de que ten que volver ao negocio tradicional e deixarse de aventuras inmobiliarias fora de Galicia. E despois tiñamos ese anuncio de hoxe que veremos en que queda, un alto funcionario do Banco de España que di que será subastada o ano que ven. É dicir, que non deixamos de recibir noticias preocupantes e algunhas contraditorias, non, que nos impiden saber que vai pasar con Nova Galicia. Eu pido vos unha reflexión moi breve porque imos moi mal de tempo, pero sí me gustaría tocalo con vosco. Bueno, Luís, por exemplo, sí, a verdade que impresión tes? Sí, no, a impresión onte era boa e porque, a ver, que porque había un tempo, non? No, había un tempo e hai a Europa nos presta 5.000 millóns de euros, que é unha cantidad fabulosa, é máis da mitad do presuposto da Xunta de un ano. Entonces, bueno, se che prestan esa cantidade, pois quere decir que creen nesa entidade. O sea, senón, pois xa houvesen feito como outras, pois habela vendido, habela absorbido. Entonces, bueno, esta era unha das que tiña posibilidades e así o dixo Almunia, e daba un plazo de 5 anos. Bueno, pois agora dícese vendela ou liquidala, pero en 5 anos poden pasar moitas cousas. Entón, e a intención dos actuales directivos da entidade pois era conseguir financiamento privado de fondos para poder continuar en solitario, que, bueno, si se conseguía probablemente ocurrira eso. Pero claro, hoxe é que parece que hai un funcionario que non se sabe, bueno, polo menos hasta de agora non trascenderá o nome, nin se sabe quen é, nin en que calidade o decía, se o decía off the record, falando con xornalistas, tomando unha caña, que ao mellor era unha impresión súa, ou é realmente esa a decisión do Banco de España. Parece que é unha sorpresa, porque o Banco de España onte mandou un comunicado en outro sentido, o sea, en outro sentido de que había que, eu creo que, quero pensar que foi eso alguén que falou demais, digamos, e que quero pensar ben, o que pasa é que a veces un cando pensa ben nunca acerta, pero bueno. En isto das caixas tamén. Entonces, pero bueno, si acaban de dar 5.000 millóns, non é para que o vendas en 3 meses, penso eu, non? Eso parece de caixón. A ver, que impresión teñen María e Xos Antón? A ver, eu como fun crítico, moi crítico con todo o proceso que se fixeron cas caixas, hoxe síntome legitimado, non, para poder decir o que penso, non? Eu penso que Almunia dixo unha cousa que non trascendeu suficientemente e dixo as caixas teñen que estar vinculadas a 3 cousas, como en Alemania e como estaban aquí. O territorio, é dicir, a zona xeográfica donde están, como estaban no seu momento. Segunda, as pequenas empresas e os pequenos inversores e os ciudadanos para ter crédito, verdad? Pois para mercar unha casa, para emprender un negocio, para o que seña, e unha acción social da propia caixa. Eso é o que é unha caixa de aforros. Antes chamábanse, efectivamente, en Montes de Piedad. Non están descubrindo nada nuevo. Era Caixa de Aforros en Montes de Piedad, ou algo así. Eu acórdome da de Vigo, non? Bueno, que sucedeu? Que fixose un auténtico desbaraxuste co tema das caixas, con unhas responsabilidades que están sin pagar, non políticas, non só políticas, de todo. Porque aí os culpables, se empezamos a coller culpables, non paramos, non? E despois unha cousa, hai unha competencia autonómica. Galicia pode ter unha cousa que roza o esperpéntico, algo irracional totalmente. É dicir, podemos ter unha lei de caixas sin caixas. Pero claro, fixemos agora non hai caixas. Claro, por eso digo, fixemos unha lei de caixas, pero la subo. Pero eu non estou votando, a ver, hai que pensar el momento en el que se hizo e el contexto. Eu non estou votando, xa dicen que isto é algo que ninguén, que o que este libre de pecado, que tira o que esconda a mau ou o que sea, non sei como era o refrán xa. Pero é que é un problema, de verdade, é un problema serio, é un problema que de verdade que eu como ciudadano, un ciudadano normal, dice, bueno, están nos tomando pelo. E o tema das caixas, de verdade, que é un tema, porque en Alemania hai caixas de aforros. É máis, en Galicia hai unha caixa que é a caixa rural que non ten problemas económicos. Que aí está. No País Vasco as cuxa non teñen problemas económicos. Por que? Porque eran para o que eran. E en eso tiña razón Botín, porque eso sí que o dixo Botín. E será a única cousa que lle dé razón a Botín, verdad? Pero eso Botín, me facía raro. Claro, Botín dixo dúas cousas que foron moi simpáticas. Moi breve. E remato. Unha foi que ricos solo éramos unos pocos, que decía él, e tiña razón, evidentemente. E depois dixo que se as caixas de aforros queren ser bancos, que sean bancos.
porque realmente entraban nun negocio que realmente eran de bancos privados. Entonces, de verdad, eu penso, ojalá acerten e ojalá se senten todos, reflexionen seriamente e consigamos un instrumento financiero para Galicia que sea capaz de cumplir esas tres vinculacións. O crédito, o territorio e a acción social. María. Bueno, yo creo que no debemos de confundir una noticia institucional con un rumor. Y menos en estos tiempos en los que Internet, que tiene tantísimas cosas buenas, nos ha demostrado que un juego de un niño se puede convertir en una noticia trágica que haga moverse al mundo entero, ¿no? Me refiero a otros ejemplos de noticias falsas difundidas a velocidad de escalofriante por la red. Entonces, en este caso, como dice Luis, tenemos unas noticias que son institucionales, que son dentro del contexto en el que estamos positivas. Hay un préstamo, si hay un préstamo se deduce que es porque hay vida, si hay vida hay esperanza, hay que dejar que el tiempo pase, que la situación evolucione y arrimar el hombro todos desde el puesto que cada uno tengamos y en la medida que cada uno podamos para que este proyecto salga adelante. Lo otro, en tanto en cuanto no sea confirmado a nivel institucional por el Banco de España, en este caso sería, para mí no tiene más validez que la de un rumor. ¿Qué pasa? Que un rumor que puede traer unas consecuencias muy negativas para la propia entidad, porque veremos lo que ocurre mañana por la mañana en cientos de oficinas de Nova Galicia Banco, en donde habrá cantidad de gente asustada que esté exigiendo retiradas y todo este tipo de cosas que ahondarán en perjuicio de la situación que la entidad ya vive. Entonces yo creo que hay que dar un mensaje de tranquilidad a los ciudadanos que son pues, pequeños ahorradores, en el sentido de que en tanto en cuanto no se diga a nivel institucional lo contrario, la situación es una situación alentadora dentro, repetimos evidentemente, de la situación complicada que Nova Galicia Banco está viviendo. No cabe duda que esto lo digo, quiero dejarlo claro, con absoluto respeto a los 2.500 trabajadores que perderían su puesto de trabajo, aún dentro de esa situación positiva y buena del rescate, porque eso sería con esa condición. Pero bueno, eso de todos lo ha conocido, parece ser que es inevitable. Ojalá, y esto lo digo desde una perspectiva súper egoísta de gallega, afecte a los menores trabajadores gallegos de la entidad, porque si efectivamente, como decía Xosé Antón, la idea es que la entidad vuelva a tener ese carácter gallego, pues a priori se presupone que va a afectar sobre todo a la plantilla de trabajadores de las oficinas de fuera de entidad, que serían todas las primeras que se cerrarían, ¿no? Las de fuera de Galicia seguro. Las de fuera de Galicia seguro, efectivamente. Entonces lo que quiero decir es... Asturias, León... Efectivamente, todo lo que es los alrededores. Entonces, repito, un mensaje de tranquilidad, pero por supuesto, con todo el respeto que debemos a estos 2.500 trabajadores que dirán, pues menos mal que estás diciendo que la situación es buena, buena dentro de ese contexto. A modo de peche, que temos que despedir. Un exemplo solo. Eu compararía o que pasou aquí con un barco moderno, é dicir, estruturado ben, como só hai que ir por Galicia e ver a estructura que tiña e a implantación que ten e o volumen de negocio que tiña, non? Tanto Caixa Nova como Caixa Galicia, bueno, pois un barco bon, con unha boa estrutura, con uns bons tripulantes, e que nun momento determinado, os que tiñan que decidir cual era o rumbo, pois en vez de seguir hacia o horizonte, seguir navegando ben, pois dixeron, nada, contra as pedras, vamos contra as rocas, e meteronse, pois, non vamos a repetilo, en especulacións de todo tipo, non? Variadas, verdad? E claro, é que isto, de verdad, non o teñen que pagar nin os traballadores das entidades e moito menos os ciudadanos. A ver, Luis, que despedimos.
No, eu, con respecto dos ciudadanos no plano, digamos, global, pero no aspecto do temor que pode haber polos aforros que un ten ali. Non digo porque van a quedar, por exemplo, concellos sin oficina física, sin entidades que prestaban non só sobre todo para a xente maior, porque Galicia ten un problema territorial. Pero no outro que además facía tamén, que facía María referencia, eu hai ningún temor. Bueno, eu teño a miña conta, os poucos cartos que teño, os teño todos ali en Nova Galicia Banco, o sea, e desde hoxe teño moito menos temor, con 5.000 millóns de euros aí inxectados. Esa es la información que hai que dar, Luis. Esa es la información que hai que dar, e non que se va a subastar en un plazo de 8 meses. Por eso imposible. Por eso creo que la labor de los periodistas e dos programas de divulgación es importantísima. Non llevo esa culpa ao periodista, o mellor o periodista terá a súa parte de culpa, pero quen ten culpa é ese funcionario, verdad? Que ao mellor tiña que estar calado. Pero que hai que distinguir el rumor de la información veraz. O que nos ten que explicar, e a ver se de hoxe a mañá o sabemos, se ese falou porque se lle escapou tomando unha caña ou porque hai outras intencións detrás. Eso sí que podía ser, bueno, eso é o que hai que aclarar, non? Pois eso veremos se mañá o sabemos, aquí o comentaremos, estaremos moi atentos ás noticias que vayan chegando en relación con Nova Galicia. Hoxe temos que deixalo aquí, en todo caso, moitísimas grazas aos tres por estar connosco. A Luís, como é o director, xa lle tocaba, agradezco yo menos tamén, pero a Xosé Antón e a María, que sei que tiveron un día moi atarefado, pois moitas grazas por estar connosco, ata outra, xa sabedes. Gracias a vos. Gracias a vos. A todos, grazas por seguirnos un día máis no Faladoiro.